Se atendemos a Gramsci, a hexemonía implica o establecemento dunha determinada cosmovisión imposta pola clase dominante hexemónica e unha moral que impón o seu sistema de valores. Mas aquí hoxe queremos falar, dun sentido común contrahexemónico que pon en valor a dignidade animal non humana per se en relación á humanidade. Ao longo dos tempos, os seres humanos botamos man dos animais como recurso para sobrevivir, como compaña, ou incluso conferímoslle un carácter mitolóxico ou simbólico como parte de crenzas que implicaban moitas veces sacrificios rituais. Actitude antropocéntrica que atravesa a historia da humanidade, de superioridade, ante o resto dos animais, a súa domesticación, o dereito do seu uso en beneficio propio, pasou de ser un feito incuestionável a ser debatido e rebatido por todas aquelas persoas que ven no especismo un problema moral discriminatorio e, asimesmo, é tema de preocupación filosófica ao se ocupar do estudo das relacións entre humanos e non humanos dende a ética animal. En este contexto, onde temos que destacar a obra do profesor de Filosofía Moral da Universidade de Santiago, Óscar Horta, antiespecista, membro fundador da Fundición Ética Animal, ademais de ser asesor ou portavoz de outras organizacións como Alternativa para a Liberación Animal ou a Fundación Ecoanimal, é autor tamén do blog Ética Más Allá de la Especie. A súa tese de doutoramento de 2007, titulada Un desafío para a bioética, a cuestión do especismo, foi un dos primeiros estudos sobre ética animal na nosa cultura, realmente podemos decir que pioneiro. Nese mesmo ano recibiu o premio de ensayo Ferrater Mora, foi membro de investigación na Fundación Española para a Ciencia e a Tecnología entre 2009 e 2011, foi investigador en varias universidades estranxeiras tamén. Das súas publicacións podemos destacar La filosofía moral de José Ferrater Mora, 2008, Na defensa dos animais, de 2019, que entendo que se publicou antes, non? En 2017, non sei se o mesmo estudo. Máis ou menos, non? Ademais de numerosos artigos e colaboracións e publicacións especializadas do país e de fora. Óscar Horta insiste na sintiencia, é dicir, que os seres a considerar moralmente deben ser todos aqueles que sexan sentintes. Esta condición é a que justifica o antiespecismo e a loita polo cuestionamento da explotación dos animais non humanos como recursos, o que para él implica a defensa dun igualitarismo e da práctica dun veganismo. E promocionar iniciativas de axuda a animais silvestres, a prevención para evitar calquera tipo de sufrimento para os seres sentintes, sexan humanos ou non. A cuestión non deixou, nin deixa de ser controvertida, dende o impacto nos anos 70 das aportacións de Peter Senger na obra Liberación Animal coa súa defensa do utilitarismo, pasando tamén pola aplicación da idea do contrato social para dar sentido e justificar o concepto dos dereitos dos animais que fai Mark Rowlands nos anos 90, ou posturas dende a ética da virtude, ou dende a ética do coidado, ou incluso dende a ética ambiental, contando a máis con toda a crítica que o igualitarismo fixo do utilitarismo. Tamén, bueno, chamoume a atención Gary Francione e o abolicionismo como a oposición a todo o uso animal por parte dos humanos e o dereito a non ser tratados como propiedade doutros, cuestionando este autor se a loita pola defensa dos animais hoxe impide que sexan explotados. Estas son algunhas posturas entre as doutros pensadores que, como Óscar Horta, consideran o especismo tan ausente de justificación como o sexismo, o racismo ou o escravismo. Escoitamos pois atentamente o que o noso invitado ten a ben expoñer sobre a condición moral dos animais non humanos e o especismo, agradecendo que aceptara a nosa invitación para disertar ao redor desta realidade. Benvido. Moi ben, grazas. Pedíronme que sacara a máscara aquí para falar a vostedes pola grabación e todo iso. Así que nada, pois bono facer e antes de nada, por suposto, pois quero comezar agradecendo pois este convite a Aula Castelao de Filosofía, toda unha institución, non, no país. Tamén, como non, a todas as persoas que están aquí hoxe,
e as persoas tamén que fixeron isto posible. E, por último, pois a quen non estexa aquí, mas nos vai a ver logo por vídeo. Ben, pois o que vou facer hoxe vai ser pois dar un pouco un percorrido máis ou menos xeral sobre que razóns temos para cuestionar a atitude que definirei como especismo, que motivos temos para dar consideración moral aos animais non humanos, e ver un pouco que implicacións isto pode ter na práctica. Vou non facer dun xeito que vou tentar que sexa relativamente sinxelo, para iso, alén dos cabezallos, dos títulos das distintas partes da presentación, non vou introducir ninguna diapositiva con texto, vai ser todo imaxes, que fique ben clariño. No entanto, se queda calquera cuestión, logo da presentación, se calquera das persoas aquí quere pois aprofundar un pouco máis en algún concepto filosófico, pois logo, no turno de intervencións, podemos, en dúbida, pois facer un análise un bocado máis polo miúdo. E ben, dito isto, daquilo que vou falar, aquí vai ser pois desas catro cousas que poden ver aí. En primeiro lugar, vou falar un pouco de que é iso do especismo. En segundo lugar, pois vou falar da idea da sintiencia, de que criterios podemos ter para considerar que non só seres humanos, senón tamén outros individuos, pois poden ter esta capacidade, que non é outra que a de sentir, a de ter experiencias que poden ser positivas, que poden ser negativas. Con posterioridade veremos que o que acontece, pois, no que atinxe a avaliación que podemos facer da clase de actitude que a día de hoxe os seres humanos temos cara aos outros animais, que consiste fundamentalmente en causarles, pois, danos de moi distinto tipo, enormemente significativos. E, por último, pois, veremos un pouco algún exemplo do que podería ser outro paradigma diferente no que atinxe a relación que poderíamos ter, efectivamente, cos animais non humanos. Así que, pois, sen máis, imos pasar á primeira parte. Ben, a cuestión é que a maioría da xente, a día de hoxe, dá un pouco como se fose por sentado que os seres humanos contan de maneira especial e que os demais animais, pois, non contan. Estou falando dos demais animais, e falo tamén dos animais non humanos, posto que os seres humanos, pois, non somos bacterias, arqueas, protistas, fungos, nem vegetais, senón que somos tamén animais, non? Máis claro, de alguna maneira, o que facemos é plantexar unha fronteira, un muro, e dicimos, non, soimos dar plena consideración a quen entre dentro dese muro. E só van entrar dentro dese muro os seres humanos. Ben, isto parece problemático xa para comezar, en primeiro lugar, porque a pertenza a especie realmente é un mero facto biolóxico, algo máis relativo a como clasificamos os diferentes organismos, non? Que hai no mundo, e non parece que, polo tanto, teña que ser algo moralmente relevante, non? E, de feito, iso podemos velo, moi a miúdo, en, por exemplo, películas, novelas, non? E outros produtos da cultura popular, non? Unha moi coñecida, esta, de E.T., onde, pois, como saben, pois, chega un individuo que non pertence á especie humana, de feito, nin sequera é un individuo do noso planeta. E, pois, é secuestrado, van facer uns experimentos con ele e tal, máis, chegan as súas amigas e amigos e o rescatan. E toda a xente cando ve, pois, se alegra moito, non? E aplaude porque creen que non se deberían facer estas cousas, ete. Mas este exemplo que estou a por aquí xa pon de manifesto que, na práctica, cando reflectimos un pouco sobre o asunto, vemos que a pertenza a especie, polo tanto, se callar non é tan relevante. Porque te, claramente, xa digo, é un exemplo de individuo que non pertence a nosa especie. E o mesmo se pensamos, pois, que sei eu, en moitas outras películas e novelas, eu que sei, No Señor dos Anéis, non? Ás veces, nin siquiera son organismos biolóxicos. Podemos pensar, por exemplo, en, ás veces, programas informáticos, cando alguén ve películas como Tron, por exemplo, non? Ou Matrix, e simpatiza con un programa informático, non? Por que? Pois porque entendemos que un individuo que o que lle fan, pois, pode ser negativo e, polo tanto, esperta a nosa simpatía, non? Ben, ante isto, non obstante, pois, hai outros xeitos nos que podemos tentar defender que os seres humanos importamos máis que os demais animais, non? E entón, estes outros xeitos o que fan é
tomar camiños ben tortuosos, non? Ben indirectos, non? Ás veces dice, non, é que só os seres humanos debemos ser considerados porque só nos temos, por exemplo, un alma inmortal, non? E entón un se pregunta, ben, mas, como tes evidencia, en primeiro lugar, de que existen esas almas inmortais, en segundo lugar, de que só os seres humanos as posúen, en terceiro lugar, de que é ese o criterio para respeitar a alguén? Porque poderíamos pensar, se só houvese seres humanos con alma inmortal, ¿no? Se os demais animais non tivesen esa alma inmortal, calquera cousa, imagina, se torturan a un ser humano e causan calquera clase de dano, ben, logo vai poder ir ao ceo, vai poder compensar por iso, non? Entón, bueno, pois vai poder aí haber unha redención. Mais, se o animal non humano non ten alma inmortal, calquera dano que lle fagas non vai ter esa redención. De xeito que se fose o caso que só os seres humanos teñen alma inmortal, a quen habería que respeitar primeiramente sería os animais non humanos, non os seres humanos. Mais, logo disto, hai outros argumentos que son, se cadra, os máis habituais. E os que temos máis, aqueles cos que temos máis familiaridade. Estes argumentos o que digan que os seres humanos temos unhas certas capacidades cognitivas, o emprego tal vez dunha linguaxe, a capacidade de resolver problemas complexos, non? Que é o que nos fai especiais, non? Ou, noutros casos, dicen, non, é que os seres humanos pois temos unha relación de simpatía, de solidariedade entre nós, que, no entanto, non temos cos demais animais, non? E iso sería o relevante para respectar a alguén. Entón, se nos fixamos, cando facemos iso, pois o que estamos a facer é o que antes dicía, non? Estamos a, de algún xeito, tracexar, non? Ese muro, non? Que pretendemos que inclúa os seres humanos e exclúa os demais animais, non? Claro, o problema, en primeiro lugar, é que se do que estamos a falar é, por exemplo, de capacidades cognitivas, pois vai acontecer que vaya, como mínimo, haber algúns animais non humanos que vayan entrar dentro dese aro. Porque hai certos animais non humanos que teñen unhas capacidades cognitivas especialmente significativas e que mesmo empregan, parece o que uns rudimentos dunha linguaxe, non? Por exemplo, no caso dos grandes simios, non podeselle ensinar, malia non teren un aparato fonador como o noso, pois a linguaxe sígnica, non? Como os que, a que utilizan persoas sordas, non? En todo o mundo, e dese xeito pódense comunicar. Mas o problema fundamental con este enfoque non é ese, senón que vai haber toda unha serie de seres humanos que tamén van ficar fora desa muralla se non se aceitarmos iso. Por que? Porque sexa onde sexa que poñamos a barreira entre seres humanos e demais animais, do que atinxa as nosas capacidades, sempre vai haber algúns seres humanos que, polos motivos que sexa, vayan ficar por baixo dela. Pode ser, por exemplo, por motivos conxénitos. ¿No? Hai seres humanos que, por motivos conxénitos, ¿no? Pois non teñen as capacidades cognitivas que teñen, se cadra, a maioría dos seres humanos. ¿No? E espero que estexamos aquí todo o mundo de acordo en que estes seres humanos merecen pleno respeito. Parece completamente inaceitável, completamente improcedente, considerar que merecen menos respeito que outros seres humanos simplemente porque non teñen esas capacidades intelectuais. ¿Eh? E pensemos, calquera de nós podería estar nesa situación. Agora, ao sairmos desta presentación, que sei, podemos levarnos un golpe, non? Sufrir alguna clase de dano cerebral e pasamos de estar dentro dese aro, dentro do muro, a estarmos fora. Non? E o mesmo pasou, de feito, no caso de todas as persoas que aquí estamos, todos os seres humanos, no inicio da nosa vida. No inicio da nosa vida nós non temos unhas capacidades cognitivas como as que temos logo cando somos persoas xa adultas. Non? Non só iso, cando comparas as capacidades cognitivas que ten un bebé de curta idade humano con un animal non humano adulto, que se lleu, pois, unha vaca ou un can, o feito é que, isto non é unha cuestión de opinión, isto é un feito simplemente, as capacidades do ser humano nesa situación son inferiores. Nos podemos dicir, sí, pero o ser humano vai ter o potencial, no futuro vai se convertir nun ser que vai ter esas capacidades, e iso é o que conta, pero este argumento non parece funcionar. Entre outras cousas, en primeiro lugar, porque a hora de ter en conta que alguén satisfaga un criterio, o que importa é que o satisfaga de feito,
non en potencia. Eu teño o potencial de aprender coreano ou xaponés. Eu non teño nin idea de coreano nin de xaponés. Ninguén me vai contratar de traductor de xaponés só porque eu teña o potencial de falar xaponés. O que importa é que de facto teña esas capacidades. Non? E non só iso, senón que se o motivo para respeitarmos aos bebés humanos fose o seu potencial, que pasa entón cos seres humanos, por exemplo, cos bebés que teñan, por desgraza, algunha clase de doenza terminal, por exemplo, que non lles poida permitir nunca chegar a medrar e chegar a convertirse en seres humanos adultos. Parece totalmente, con todo, improcedente non pensar que estes seres humanos merecen o mesmo respeito que un ser humano adulto. Non? E o curioso é que o mesmo acontece se falamos de situacións de poder, de relacións de solidariedade. Existen múltiples seres humanos ao longo de todo o mundo en situacións de vulnerabilidade. E, insisto, con todo, parece que estes seres humanos merecen ese pleno respeto, male a non teren ninguén que se preocupe por eles, male a estar nunha situación de febleza. Non? Entón, isto no, o que nos amosa é que, mesmo se o noso obxectivo fose meramente o de garantirmos pleno respeito para os seres humanos e deixásemos de lado os animais non humanos, topámonos con que é preciso construirmos un novo muro. É preciso construirmos algo diferente, ou se cadra rachar o muro e dicir non, imos considerar plenamente a todos aqueles seres humanos que o precisen. E que é o que teñen en común todos os seres humanos para precisar respeito? Non é a intelixencia, non é a simpatía, non é o poder, non. É que teñen a capacidade de ser perxudicados ou beneficiados polo que lles facemos. E que o que garante isto? Pois o feito de que podemos, os seres humanos, sentir, podemos ter experiencias do que nos acontece. E como resultas diso, podemos sofrer esas experiencias. Poden ser negativas ou poden ser tamén positivas. Podemos desfrutar. Mais sorpresa, o que acontece cando facemos iso é que os demais animais non humanos, ou polo menos aqueles que teñen efectivamente a capacidade de sentir, tamén pasan a estar incluídos dentro dese círculo. De xeito que non podemos continuar a manter ese muro que inicialmente erguíamos para excluir aos demais animais. E o feito é que isto podemos velo de outras múltiples maneiras. Non? A maioría entendemos que, cando pensamos sobre o que é xusto facer, un bo criterio é o da imparcialidade. É o que requerimos, de facto, na xustiza. Non? Queremos que, por exemplo, se no ámbito legal se hai algún xuizo que, pois, o xuizo ou a xuiza que vaya a examinar o caso non actúe movido por unha sorte de parcialidade, que se xa imparcial. Non? Entón, dese xeito, poderíamos preguntarnos o seguinte. Vou poñer un exemplo, non, moi clariño, e logo imos ver como se traslada a cuestión que estamos a tratar. Imaginemos, non, que quixésemos, pois, cortar unha tarta. Unha tarta que imos comer. Non? E hai 4 persoas que queren comela. E nós, cada unha de nós, pois somos unha desas persoas. Ben, podemos cortala de diferentes maneiras. Unha das posíveis maneiras de cortala, pois sería esa, non? Cortámola así e logo a miña intención é pois comer o anaco máis grande. Claramente, diríamos que este non é un procedimento axeitado. Por que? Porque estamos a ser parciais. Non? Se fósemos imparciais, poderíamos proceder deste xeito. Nos poderían dicer, ti corta 4 anacos e logo as outras persoas, cada quen vai a apañar un anaco, e ti vas ser a persoa que coma o último que fique. Se é así, eu teño un interese en comer bastante tarta, seguramente vou a cortar ben igualiña, verdade, para non ser víctima dunha injustiza, non? A injustiza que eu podería ter causado se non procedese imparcialmente. Pois ben, o mesmo podemos facer no caso dos animais non humanos. Entón, para iso, vou expropor o seguinte experimento mental. Imos comparar 2 mundos diferentes. O primeiro mundo é o mundo no que nós estamos a viver a día de hoxe. O mundo no que estamos, que coñecemos moi ben. E outro mundo é un mundo que é exactamente igual a este, agás en un par de cousas. A primeira é que nese mundo os seres humanos non
erguen esa fronteira, esa muralla entre os seres humanos e os demais animais, e dan pleno respeito tamén aos demais animais. E a segunda cousa na que isto podería ser divergente sería en todas as implicacións prácticas que isto pode ter. Pois ben, se nós temos que elexir en que mundo vivimos, e se nós lle preguntamos a xente ao noso redor que mundo quererían, con plena certeza moita xente vai preferir o mundo actual, sen dúbida. Mas agora imos proceder do xeito imparcial que antes apresentamos, que víamos que era o xusto, verdade? Supoñamos que nós non soubésemos se fósemos vir o mundo como seres humanos ou como animais de outras especies. Que clase de mundo entón escolleríamos? E pensemos que os seres humanos somos unha minoría, non? Os seres humanos que hai no mundo, pois somos, a día de hoxe podemos estar perto dos 8.000 millóns, non chega aínda. Por aí esta cousa. Mas os seres humanos estímase que anualmente matan para o seu uso como recursos, pois estímase que pode ser unha cantidade en torno aos 2 billóns de vertebrados e cantidades de invertebrados seguramente moito maiores, que poderían ser mesmo de varias deceas de billóns de invertebrados. E non só iso, senón que logo, aí fora, no mundo salvase, pois estímase que hai cantidades de seres sentintes que poden ser entre 10 elevado a 10 a 8 e 10 elevado a 20 ou 10 elevado a 21. De maneira que, nesta lotería, as probabilidades que nos temos propiamente de rematar sendo seres humanos van ser ben, ben escasas. Pois parece claro que calquera persoa que reflexionase sobre esta cuestión de xeito honesto, de xeito franco, escollería o segundo mundo. Por que que na práctica non escollemos o segundo mundo? Por un motivo moi sinxelo, porque estamos a ser parciais. Porque iso nos beneficia. Mas cando verdadeiramente se ve que clase de, digamos, de pensamento, de actitude moral nos temos, por exemplo, cando se dá unha situación de desigualdade, cando certos individuos estánse a beneficiar do que lles acontece a outros, non é cando nós estamos na parte beneficiada. Ou, perdón, xa me liei, como son parvo, digo as cousas ao revés. Perdón, quero dicir, non é cando estamos na parte perxudicada, porque cando nós estamos na parte perxudicada é fácil cuestionar unha situación como esta, non? Alguén se está a beneficiar de nós, e entón aí é fácil dicir, non, pois isto é inxusto, isto non debería acontecer. Por que? Porque nos están a fastidiar. Pero cando non somos quen está na parte beneficiada, ese beneficio obtemos porque outros están a fastidiar. É aí onde verdadeiramente se ve que clase de, digamos, de personalidade moral temos, non? E é aí cando verdadeiramente se ve se imos proceder de xeito imparcial e se imos proceder de xeito xusto. E isto que acontece, pois, no caso dos animais non humanos. Sobre isto é interesante, porque lembremos de novo eses criterios que nos dicíamos, non? Os seres humanos teñen estas capacidades cognitivas, teñen unha situación de poder, etc., etc. Por que que estamos a empregar estes criterios? Ben, simplemente porque son criterios que xa sabemos de partida que os seres humanos podemos defender que non satisfacemos e os demais animais non humanos, non. Mas imaginémonos por un intre que os seres humanos fosen os únicos que tivesen as, por exemplo, e os únicos que poidesen voar, e non houvese ningún animal non humano que poidese voar. Nese caso, eu estou plenamente convencido que habría moita xente que diña, non, os seres humanos, claro que importamos máis que os demais animais, porque son os temos as que nos permiten elevarnos por o mundo, ter unha perspectiva a outra escala das cousas, non? E isto que fai que merezamos unha maior consideración moral. Seguro. Por qué? Porque na maioría dos casos reflexionamos, como xa digo, dese xeito que xa é parcial. Ben, para reflexionar, para xa adicionar un argumento máis a isto que estamos a ver, e xa con isto vou ir camiñando cara o fin da primeira parte da presentación, convidaríalles tamén a outro experimento mental. Imaginemos, por exemplo, que soubésemos, pois porque temos, se cadra, unha doenza de algún tipo, que no futuro as capacidades cognitivas que nós temos, non? Que cada quen de nós temos, non?
Cada quien pode pensarlo en primeira persoa. Pois fosen ser perdidas, fosen desaparecer. É que no futuro, por exemplo, dentro de, non sei, 10 anos ou 5 anos, fósemos rematar tendo as capacidades cognitivas que teñen un grande número de animais non humanos. Ben, nese caso, que o que quereríamos para nós cara ao fin do proceso? ¿Quereríamos recibir un dano como o que padecen un grande número de animais a día de hoxe a manos humanas? ¿O quereríamos, pola contra, que se nos continuase a respeitar como entendemos que se nos debería facer a día de hoxe? Se pensamos de novo, de maneira honesta sobre isto, parece claro que a maioría, sen dúbida, preferíamos o segundo. Non quereríamos que nesa situación se nos pasase a tratar como se trata a día de hoxe os animais non humanos. E iso, de novo, pon de manifesto que se cadra o motivo para respeitar a alguén non é satisfeito só polos seres humanos, senón tamén polos demais animais. E aquí é interesante outra cuestión, porque pensemos, por exemplo, nun caso diferente. Pensemos, por exemplo, que o que vai acontecer dentro de 10 anos é que, por desgraza, imos perder irreversibelmente a consciencia. Non imos ter xa máis experiencias. De acordo? É que, con todo, o noso organismo vai continuar estando vivo. Ben, que clase de trato quereríamos receber nese caso? Pois neste caso, se o pensamos, seguro que moitas das persoas que estamos aquí pensamos que o caso pasa a ser diferente do anterior. Porque moitas das persoas que estamos aquí pensaríamos, se eu perdín xa irreversibelmente a consciencia, xa me dá igual o que fan. Se van continuar mantendo o meu corpo con vida, mediante, por exemplo, un respirador, inxectándolle hormonas e o que sexa, pero eu non me vou enterar, por min que me desconecten. Isto que nos amosa é que o criterio para respeitar a alguén non é o feito de estarmos vivos e vivas, senón é o feito, como antes dixen, de ser sentinte, de poder ter experiencias positivas e negativas. De acordo? E iso é tamén o que fai que a morte resulte un dano para nós. Por que que a morte nos dana? Porque a morte é a privación de todas as experiencias e todas as cousas positivas que nos poderíamos vivenciar no futuro. E iso, polo tanto, non lle acontece únicamente aos seres humanos, senón tamén a moitos outros animais que teñen tamén esta capacidade de sentir. Este é o motivo polo cal, non só na literatura filosófica, senón tamén a nivel social, por moitas persoas, tense empregado de maneira común o termo especismo para caracterizar a nosa relación cos demais animais. O especismo é un termo análogo a outros que xa coñecemos, como de racismo, de sexismo, e vería chamar a discriminación daqueles individuos que non pertencen a unha determinada especie. Entón, cando, por motivos arbitrarios, por motivos parciais, discriminamos os demais animais, fronte aos seres humanos, estamos, polo tanto, a incurrir nunha forma de especismo. É importante aquí ter en conta que isto é algo que ten unhas implicacións e unhas justificacións diferentes das que nos podemos atopar, por exemplo, no caso da ética ambiental. A defensa dos animais é un movimento diferente do ecoloxismo, porque o ecoloxismo defende, por exemplo, que entidades como poden ser as especies, como poden ser, por exemplo, os ecosistemas, deben ser conservados. No entanto, desde a defensa dos animais, o que dicimos é que son os seres sentintes os que deben ser respeitados. Por ese motivo, ás veces, podemos atopar tamén aí certas medidas ou certas prácticas que, desde o punto de vista da defensa dos animais, poden ser cuestionáveis, mesmo que, desde o punto de vista do ecoloxismo ou de certos ecoloxismos, polo menos, da ética animal, é tamén, ás veces, desde posición central nos seres humanos, atoparíamos justificáveis. Un exemplo disto sería a captura e matanza que está tendo lugar en moitos lugares de cabalos salvaxes. Iso non é o caso aquí, pero, por exemplo, en distintos países de América isto se fai porque o que se quere é conservar o ecosistema que existía
antes da chegada dos conquistadores europeos ali, non? Entón, desde un punto de vista da conservación dos ecosistemas, isto pode ser algo que se defenda, máis desde o punto de vista da defensa dos animais, isto non sería algo que se defendería, porque se considera que os animais non humanos, en tanto que seres sentintes, deben ser respeitados. Eso, por outra parte, un pouco curioso, un pouco paradoxal este caso, porque o motivo polo que non había cabalos salvaxes antes de que chegaran os europeos a América foi que os primeiros seres humanos que chegaron a América exterminaron a todos os cabalos e a moitos outros animais que había ali. Mas, en fin, iso queda xa para outra cuestión. Se lles interesa este e outros casos que estamos a ver, podemos tratálos xa no debate. Moi ben, pois dito isto, imos pasar á segunda parte, á da capacidade de sofrer. Xa pasamos á primeira, que ademais é un pouco, se cadra a máis densa e a máis longa, entón, a partir de aquí, pois isto debería ser xa moito máis sinxelo. E a pregunta aquí, polo tanto, é, unha vez que sabemos en que consiste a capacidade de sofrer, sabemos os argumentos, os criterios para respeitar a todos aqueles que teñen a capacidade de sofrer, a pregunta que nos podemos facer é, que seres teñen esta capacidade de sofrer? Efectivamente, os animais non humanos teñen esta capacidade? Ben, hai xa 10 anos, fai 10 anos, de feito, en xullo deste ano, emitiuse a declaración de Cambridge sobre a consciencia, que foi suscrita por un grande número de persoas de distintos ámbitos da ciencia e que manifestaba que non só os seres humanos, senón un grande número de animais non humanos efectivamente son sentintes, incluindo tamén, como podemos ver na foto, invertebrados, como neste caso poden ser os polvos, non? E isto explícase porque os seres humanos non somos sentintes, non temos experiencias por arte de maxia. Temos experiencias simplemente porque no noso organismo pois existe unha estructura, temos unha fisioloxía que permite que isto sexe así, que o noso sistema nervoso. E non calquera parte do noso sistema nervoso, senón o noso sistema nervoso integrado de maneira centralizada. Os nosos nervos transmiten a información, esa información ao chegar ao noso cerebro, ou cerebro, como queramos pronunciar, se defendemos a normativa da RAG ou a normativa reintegrada, pois o que fai é transformar esa información procesándoa de maneira que dá lugar a experiencias. Mas o que acontece é que esas mesmas estruturas físicas, esa mesma fisioloxía, tamén é posuída por un grande número de animais de outras especies. No entanto, iso non acontece no caso de outros organismos vivos. Por exemplo, supoñamos que nos agarramos unha planta, unha árbore, e partímola polo medio, non? E empregando pois diferentes medios, examinamos polo miúdo a estrutura máis básica que ten este organismo vivo. Pois non imos atopar aí ningún sistema nervoso, mas iso non é relevante, porque, a fin de contas, as plantas tampouco teñen un sistema, por exemplo, circulatorio, respiratorio, como o noso, mas teñen outra clase de estruturas que lles permiten realizar as mesmas funcións ou funcións análogas as que cumpre o noso sistema respiratorio, o noso sistema circulatorio, etc. Mas o que é relevante aquí é que non teñen ninguna clase de estrutura que poida cumplir as mesmas funcións que cumplen os nosos sistemas nervosos. É certo que poden procesar algunha información, non? Pero digamos que faríano de xeito lento, de xeito semellante ao noso sistema hormonal. É iso que permite, por exemplo, que se dirixan cara a luz, non? Pero non lles permite reaccionar do xeito rápido como acontece no caso do noso sistema nervoso, non? O cal, por outra banda, ten bastante sentido, porque as plantas, ou polo menos grande parte das plantas, e o mesmo acontece cos fungos, por exemplo, non conseguen moverse. E a función, nun primeiro momento, da sintiencia, o motivo polo que foi seleccionada ao longo do proceso evolutivo, é porque permite
realizar movimentos para fuxir daquilo que é negativo e achegarnos aquilo que é positivo para nós. De xeito que se as plantas tivesen a sintiencia, para elas sería un gasto de enerxía inútil porque non lles permite facer nada ao respeito. Se un eucalipto, por exemplo, ou se un carballo poidesen sofrer cando se queiman nun incendio, non lles valería de nada. Estarían a gastar enerxía para iso. E total, para que? Unha vez que chega o lume, non van poder sacar as raíces fora e botar a correr. Por outra banda, acontece que non todos os animais temos a capacidade de sentir. Hai certos organismos, como son, por exemplo, as esponxas, que son animais, mas non teñen sistemas nervosos. Entón, no seu caso, o que acontecería sería o mesmo que acontece nas plantas. Polo tanto, non é que aquí estexamos ou estexa eu a defender a consideración dos animais porque por algún motivo teño unha simpatía por eles, ou non é que eu estexa a, digamos, construir un novo aro, un novo perímetro no que queira meter só os animais non humanos. Non. Do que se trata é de respeitar a todo aquel individuo que precisa, e o precisan os que poden sentir. Que é o que acontece, porén, no caso de animais con fisioloxías moito máis sinxelas que as nosas? Ben, sabemos que, como a declaración de Cambridge sobre a consciencia, atribuía a posesión desta a organismos como son moitos invertebrados, como acontece no caso dos cefalópodos, que son animais cunhas capacidades de feito cognitivas moi significativas tamén. Pero que é que acontece no caso de invertebrados con sistemas nervosos máis sinxelos? Ben, pois aquí, propiamente, podemos de novo guiarnos por diferentes tipos de evidencias. No caso, por exemplo, de artrópodos como son os crustáceos ou como son os insectos, atopamos que teñen uns cerebros moi simples, mas que non obstante permiten o procesamento de información. E atopámonos tamén, en moitos casos, con condutas extremadamente complexas. Por exemplo, no caso das abellas, pois todo o mundo ten unha familiaridade coa famosa danza ou baile das abellas, coa cal transmiten información sobre a localización da comida, cando a topan, en base a diferentes factores. Por exemplo, a vigorosidade coa que se moven parece ser que comunica a cantidade da comida que a topan, a dirección na que se moven indica, pois, obviamente, a localización, a longitude do seu baile indica tamén canto de longe está esa fonte de comida. E mesmo tamén, noutras ocasións, pois, levan adiante o que cabría describir como debates, Por exemplo, cando están a procurar unha nova localización para a colonia, E alguén din, pois, alguén quer dicir unha abella, din, pois, eu votaría por ir nesta dirección. E outras abellas din, non, pois, eu votaría por ir nesta outra dirección, E a opción máis votada, por así decirlo, é a que acaba vencendo. Non só isto, hai un experimento que a mí me resulta fascinante, Colocaron comida para as abellas, flores e demais, nun bote, nun lago, o bote estaba, digamos, ancorado perto da liña de costa. E entón chegaron ali unhas abellas. Cando chegaron as abellas, pecharonas e moveron o bote ao medio da lagoa. E ali logo ceibaron as abellas. As abellas, ao retornaren a colmea, indicaron a presenza da comida no medio da lagoa, porque o camiño que amosan é o de retorno. E resulta que as abellas non seguiron ese consello, porque tiñan a memoria de que iso non era un terreo onde poidese atoparse comida. Entón, isto de algún xeito lévanos a considerar que é bastante posible que, efectivamente, un procesamento de información así e unha conduta tan complexa sexa únicamente explicável na medida en que estes seres poidan ser tamén sentintes. Mesmo se hai, por suposto, moita incerteza, igual que hai logo con outros invertebrados. En última instancia, como xa digo, non é cuestión de masia, son as operacións que acontecen aquí de procesamento de información o que funciona. E, de novo, isto, para non ter un pensamento dogmático, é o motivo polo cal, como acontece tamén, por exemplo, en moitas novelas, en moitas películas e series, se no futuro, por exemplo, houbese entidades
que non fosen animais, senón que sesen, por exemplo, intelixencias artificiais, que poidesen levar adiante un procesamento de información exactamente igual ou igual no relevante ou noso, non teríamos motivos tampouco para negarmos que fosen sentintes tamén, non? E indico isto de novo para incidir en que non se trata aquí de dogmáticamente dar consideración aos animais porque sí, senón que este exemplo nos amosa, trátase de seguirmos un criterio axeitado, relevante, non? E que podemos aceptar de xeito imparcial. Moi ben, pois dito isto, ímonos agora a enfrontar a cale a realidade a que se enfrontan tamén os propios animais, a manos humanos. E se poideramos describir cunha soa palabra esa realidade, pois se cadra poderíamos efectivamente empregar a palabra dano, non? Ou pode ser a palabra sofrimento, non? Que é sofrimento e morte, non? Os seres humanos, como antes indiquei, danamos de múltiples maneiras os animais non humanos para obter toda unha serie de beneficios, non? En situacións onde non nos gustaría que nos danasen a nós de estarmos no seu lugar, non? E os animais non humanos, mesmo que non podan empregar unha linguaxe como a nosa, moitas veces coa súa conducta, poñen de manifesto claramente, que non desexan estar nesa situación, non? Antes indiquei que toda unha serie de grandes simios pois, teñen aprendido, se lles ten ensinado o uso da linguaxe sígnica, non? E hai un caso moi significativo que me gustaría indicar aquí de un destes animais que logo, como era propiedade pública, pois resulta que cando rematou o financiamento para o programa nos Estados Unidos no que pois, se comunicaban con él, rematou nun laboratorio de experimentación e aconteceu que tempo despois unha das persoas que se comunicaba con este animal mediante a linguaxe sígnica foi na visitar, non? E cando a foi visitar se pudo comunicar con él, pois este animal fixo o signo de abrir e de sair fora, non? Ben, antes falei do especismo e antes indiquei que os seres humanos discriminamos de maneira especista aos demais animais. Mas o especismo non é só unha forma de distinción entre seres humanos e demais animais. Moitas veces tamén somos especistas entre diferentes animais. Por que? Porque animais que teñen a mesma capacidade de sentir non son tratados do mesmo xeito, nen reciben a mesma consideración. Damos unha maior consideración a uns do que a outras, simplemente, pois, porque uns nos parecen estéticamente máis agradáveis, porque uns nos caen máis simpáticos polo motivo que sexa, ou porque os outros pois son explotados por nós de maneiras que nos resultan convinte. Mas, de novo, na medida en que poidan sufrir por igual, non parece que isto teña moita justificación, verdade? Logo, acontece algo moi curioso, que é que en toda unha serie, de novo, estou pondo un montón de exemplos de películas, así, porque creo que axudan a ver isto de maneira máis clara. En toda unha serie de películas, pois, o que acontece é que as tornas se viran e resulta que os seres humanos son os que acaban na situación pois máis delicada, máis de febleza, non? E hai outros individuos que poden ser, por exemplo, animais non humanos que están na situación de poder. Iso que acontece, por exemplo, nesta película do Planeta dos Simios. Mas podemos pensar tamén noutras situacións. Por exemplo, podemos considerar o que acontece en aquelas películas ou novelas onde chegan, por exemplo, uns extraterrestres dunha civilización moitísimo máis avanzada que a nosa, cunhas capacidades moitísimo maiores que a nosa, son moito máis inteligentes que a nos, non? E o que fan é, comezan a tratarnos a nos, os seres humanos, exactamente do mesmo xeito en que nos tratamos os demais animais, non? E claro, ante iso, pois normalmente cando vamos a estas películas, simpatizamos cos seres humanos. Mas se nos estamos a simpatizar cos seres humanos aí, necesariamente parece que teremos que obxectar a esa idea de que o facto de ser máis poderoso dá unha razón, dá unha justificación ou o facto de ser máis inteligente para que poidamos explotar e danar a outros seres, non? Mas se isto é así, como podemos seguir mantendo ese mesmo criterio cando nos beneficiamos de outros animais? Iso sería unha inconsistencia. E é interesante isto porque en filosofía tratamos precisamente de inconsistencias. O que facemos é, o noso obxecto de estudo, son os argumentos.
E hai xente que di, bueno, as consideracións éticas que cada quen ten é unha cuestión subjetiva, persoal, non? Da que non se pode debater. E isto pode ter unha parte de verdade, porque pode ser, se cadra, que as nosas consideracións éticas, a mesmo, igual que acontece con outras posicións, pois non se sean objetivas. Hai un debate no ámbito da metaética sobre isto é así ou non. Pero que non se debe, que non se pode debater sobre iso, iso sin dúbida está fora de lugar. Porque mesmo en cuestións plenamente subjetivas, en cuestións de gusto, claro que se pode debater e claro que podemos ter contradiccións. ¿No? Eu podo dicir, por exemplo, eu non gosto de ninguna fruta. E non hai problema aí. Pero eu non podo dicir eu non gosto de ninguna fruta e dicir eu gosto, que sei, das mazás. Iso é unha contradicción. E o mesmo acontece cando debatimos sobre cuestións éticas como estas. De maneira que, nesa película, se nos continuamos a defender que é lexítimo que facemos os seres humanos e os demais animais, nesa película nos teríamos que aceitar que é lexítimo o que fan eses extraterrestres a os seres humanos. Non? Ou aquí, neste outro caso, o que fan uns animais non humanos aos seres humanos. Non? Ben, logo, alén disso, hai toda unha serie de intuicións que moita xente ten e que parece que chocan coa realidade dos animais non humanos. Imos considerar o seguinte exemplo. Supoñamos que houvese un botón vermello que nos poidésemos pulsar e supoñamos que se o pulsamos van a acontecer dúas cousas. A primeira é que temos unha sensación placentera. Tocámoslo e nos dá así como un gustiño. Dicemos, ai, que ben que gustiño nos dá isto, non? E a segunda é que ao pulsalo vamos facer que morran un ou varios animais despois de sofrer terribelmente. Se presionamos o botón vermello, máis o bo é que tamén temos o botón azul. Se presionamos o botón azul, obtemos tamén unha sensación placenteira, se cadra non é exactamente igual, mas é tamén placenteira, non? Nos dá tamén ese gustiño, mas non morre ningún animal. Non estamos a causar sofrimento a ningún animal. Que botón deberíamos premer? Pois eu deixo aí esa pregunta. Cada quen de vostedes pensa na súa cabeza que é o botón que deberíamos premer. Mas, obviamente, este non é un caso meramente hipotético. Esta realidade, nos coas nosas decisións no día a día, decidimos se prememos o botón vermello no que atinxe os animais ou se prememos un botón azul no que atinxe os animais. En múltiples ámbitos. En todos aqueles ámbitos onde nos explotamos como recursos os animais, nos podemos optar por non facelo, podemos optar por presionar o botón azul. E podemos vivir do mesmo xeito, se cadra un xeito un poquinho distinto, mas ningún animal vai sofrer, ningún animal vai morrer por iso. E está ao alcance da nosa man. Igualmente, gustaríame aquí porlles este exemplo. Este é un exemplo de Nozick, un famoso filósofo político, non? De finais do século pasado. Non? E ele plantexaba o seguinte, ele dicía, imaginemos que eu quixese exercitarme un pouco, non? Exercitarse pois é algo necesario para estar nunha situación saudável, non? Igual que, por exemplo, pois alimentarse adecuadamente, non? E resulta que eu o exercicio que me gusta facer é xogar o béisbol. Entón eu teño o bate de béisbol e eu querería mover o bate. Mas resulta que eu estou ao lado dunha vaca, de maneira que se eu lle dou a vaca, lle dou o bate, perdón, pois vou mallar na vaca e vou na magoar significativamente. Non só iso. Se cadra non é só que a manque, senón que vou a matar do batazo. Entón, ante iso, alguén me podría dicir, bueno, pois o que podes facer é exercitarte de outro xeito. Podes, por exemplo, pois non sei, facer, darte unha carreira, xogar, non sei, coa unha pelota, ou facer o que sexa. Ah, non, pero é que a min eu gosto desto do béisbol, toda a vida levo xogando béisbol, non? Pois, de novo, é lexítimo aquí optar por xogar o béisbol e matar a vaca ou deberíamos optar por outro xeito de exercitarnos, non? Mas claro, se consideramos que deberíamos facer o segundo, entón o mesmo acontece cando nos plantexamos o noso propio xeito de vida, porque a maioría da xente, pois, fai outras cousas que tamén son necesarias para ter unha boa vida, por exemplo, pues, igual vestirse dun determinado xeito, bueno, igual alguén pode considerar que entreterse dun determinado xeito, comer dun determinado xeito, non? E podemos facelo das dúas maneiras, non?
podemos facelo danando animais ou podemos facelo sen danar animais, non? Como co botón vermello e o botón azul, non? E claro, ante aquí podemos dicir, sí, bueno, pero eu é que gosto de facelo deste xeito, non? Toda a vida o fixen, igual que o xogador de béisbol sería aquí, parece, non? Cal pode ser a simetría, non? Outro exemplo que lles podería pôr sería o seguinte. Imagínense que vostedes se atopasen presas ou presos nunha cadea. Nunha situación como aquela no que están grande parte dos animais explotados a día de hoxe. E a vostede cada día pois lle traen a comida para comer, non? E lle traen de comida pois toda unha serie de produtos de orixe animal, non? Produtos cárnicos e de outro tipo. E imaginemos que a vostede lle plantexan a seguinte opción. Se mañá non opta por un produto de orixe animal, senón que opta por outro produto, por exemplo, por un produto vegano, non? Un produto sen orixe, sen ingredientes de orixe animal, un produto obtido sen danar a ningún animal, vostede vai poder sair dese cárcere. Claramente, a maioría de nós diríamos, como? O sea, que se sigo comendo como sempre, sigo aquí no cárcere. E se un día, como outra cousa diferente, podo sair. Bueno, pois entón, vou votar por iso e saio do cárcere. Ben, ten sentido. Pero agora imaginemos que o exemplo é igual máis o que acontece que nós non imos poder sair do cárcere. É outro ser humano que está na celda do lado o que nós podemos ceibar se nos ese día comemos esa outra cousa. E imos considerar que ese ser humano está aí por motivos arbitrarios, non é que fixera nada. Igual é a nosa viciña, por exemplo. Parece de novo que sería adecuado, nese caso, optar por iso. Nos continuamos, mas estamos a ceibar a ese ser humano. Moi ben. Pois se isto é así, e o especismo, como vimos, non é justificável, porque non temos xeito de erguermos esa fronteira, ese muro que separe aos seres humanos e os demais animais no que atinxe a consideración que merecen, que o que acontece se agora resulta que o individuo que está na cela do lado non é un ser humano, senón un animal non humano. Resulta que se nos hoxe optamos por comer outra cousa, ese animal non vai sofrer, non vai morrer. E resulta que iso que acontece na realidade. Curioso, verdade? Entón, todos estes exemplos levan un pouco a ver que, efectivamente, a realidade na que se atopan os animais non humanos, isto que ven aquí, todas estas fileiras de caixón, son, pois, trátase dunha granxa actual de terneiras, non? Entón, as terneiras non se poden mover, pasan toda a vida aí despois de que as arrinquen das súas nais, até que están aí isoladas para que non se movan e así a súa carne fique tenra, non? Até que as matan cando teñen unha idade moi curta. E o mesmo acontece cun grande número de outros animais, non? Que padecen unha sorte terrible. Ninguén aceptaría pasar a sorte que padecen eses animais a cambio de poder desfrutarmos dos beneficios que iso leva para nós. E non só isto, senón que, ademais, isto vai en aumento. A día de hoxe, os últimos desenvolvementos no que atinxe a xeitos de explotación dos animais pasan polas granxas de invertebrados e por crear, en concreto, granxas de comida feita con insectos, que están tentando xa comercializar con cousas como o que se coñece como fariña de grilo e outros produtos. Moi ben, pois unha vez vimos isto todo, cabería aquí preguntarse se é posible outro paradigma. Se é posible relacionármonos cos animais dun xeito diferente ao como facemos. Entón, eu aquí non veño a dicir a ninguén o que ten que facer. Eu aquí o único que veño a facer, dado que ademais estamos nunha sesión de filosofía, é presentar argumentos, é presentar razóns para que cada quen logo considere. Mais, o que vimos nesta penúltima sección foi que os animais padecen toda unha serie de danos e que están a nosa man comezarmos a dar os pasos para que esa realidade mude. Mas, além disto, hai algo máis que podemos facer. Entón, aquí, nesta última parte, eu gostaría de pôr o exemplo de como, ás veces, os seres humanos o que poden facer é non só deixar de danar os animais, senón tamén pasar a actuar ao seu favor.
E un exemplo disto no que me vou deter un pouco é o caso dos animais que viven pois aí fora no mundo salvaxe. Existen múltiples iniciativas para axudar estes animais, non? Moitas veces as iniciativas nas que a xente pensa cando falamos de animais no mundo salvaxe, pois son iniciativas de carácter conservacionista, de carácter ecoloxista, mas como antes indiquei, o conservacionismo non é exactamente o mesmo que a defensa dos animais. Aí hai unha clara distinción, unha cosa é conservar unha especie e outra cosa é respeitar os individuos que son membros desa especie. Entón, existen exemplos de iniciativas que axudan aos individuos, como, por exemplo, esta imaxe é dun rescate dun pequeno cervo, dun cerviño que ficou atrapado nun lago conxelado. Non? E aquí temos este outro exemplo, onde vemos este animal, é un wombatido, un wombat, como vemos, pois, está aí no medio dese tubo. Ese tubo, en realidade, é o que é unha vivenda construída para ele, non? O mesmo se fai con outros animais. Existen tamén, por exemplo, caixas nas que pois os animais poden atopar agocho. Isto fanse con moitos animais que, polas circunstancias que sexan, atopase nunha situación de vulnerabilidade, non? Entón, é outro exemplo de como podemos actuar a favor dos animais, non? Existen, ademais, outras iniciativas, non só rescates ou accións in situ, senón, por exemplo, existen centros como son hospitais ou refugios para animais salvaxes, animais feridos, animais, por exemplo, doentes, animais orfos, non? Ao longo de todo o mundo. E mesmo logo existen iniciativas que se levan adiante porque son positivas para os seres humanos, mas que tamén benefician os animais de outras especies. Iso que ven aí é unha captura dun artigo científico e o título, pois, ten unha traducción doada, trátase de un artigo sobre a vacinación de animais salvaxes contra a raiva. E a data, que tamén poden ver aí, é 1988. Lévanse durante décadas xa vacinando animais salvaxes para impedir que nos transmitan certas doenzas aos seres humanos ou a animais cos que os seres humanos convivimos ou que os seres humanos explotamos. Mas estas medidas son tamén enormemente positivas para estes animais. E podemos pensar, igual a idea que se lles ven á cabeza é que alguén van, digamos, cunha seringa buscando os animais un por un, mas na verdade isto non acontece así. O que se fai é normalmente proceder, por exemplo, por vía aérea, non? Aí poden ver ese helicóptero nesa especie de caixa, que parece unha caixa un pouco da roupa pa lavar, pois aí o que ven é que hai unha especie de bolachiñas, non? Que son unha especie de bolachiñas de cebos que teñen un sabor e un cheiro agradável para os animais nas que se inocula a vacina e o que se fai é dispersala, como xa digo, desde helicópteros ou desde... Agora está a facer, tamén se está a ver para de facelo con drones, non? Con avionetas tamén. E deste xeito, amplas áreas en lugares como Europa ou tamén como América, non? En distintos países de América, pois se ten conseguido erradicar esta doenza da raiva de maneira que é moi positiva para moitos animais. E o mesmo acontece con outras doenzas. Aquí, por exemplo, poñolle outro artigo da tuberculose, pero o mesmo se fai en outros casos, non? Entón, estes son exemplos de medidas que axudan os animais e que medidas que poderíamos ter impulsado máis, non? Isto, ademais, é importante porque, male o que moita xente acha, os animais no mundo salvaxe non viven nesa especie de paraíso, non? Que parece que vemos de algunhas películas onde parece que se xuntan ás 8:30 da tarde para cantar cancións, non? E entón o pasariño fai a voz do soprano, non? E chega logo o xabarín, canta así, con voz así máis grave e demais, e parece que están ali moi felices. Isto non é algo ao que se asuste a realidade. Na realidade, os animais padecen toda clase de doenzas, sofren tamén por condicións climáticas hostís, por fame, por sede, parasitismo, accidentes, en fin, por un grande número de factores, non? Pensemos que algo que é moi significativo disto é o feito de que a grande maioría dos animais reproducense tendo un grande número de crías. Por que? Porque
só unha minoría chega á idade adulta. A grande maioría, pois, morren cando son moi pequenas, moitas veces enteren tempo suficiente para experimentar desfrute, o único que padecen na súa vida igual pode ser o sofrimento da súa morte, non? Moitos animais, por exemplo, nunca comen e o que fan é chegar ao mundo e morrer de fame, non? Entón, en moitos casos, pois, obviamente, pois, non hai nada que se poida facer pola nosa banda, non? Cos nosos medios, ademais, tan limitados, pero, como xa vimos antes, hai maneiras nas que lle podemos dar, efectivamente, axuda. Entón, isto nos sirve como exemplo dese cambio de paradigma ao que antes me refería. E ben, e xa con isto xa vou ir rematando. Todas estas razóns, todos estes argumentos teñen levado a que xa desde hai unhas cantas décadas o especismo teña sido cuestionado e cada vez máis e máis persoas pasen a unirse a este cuestionamento das actitudes que nos temos e a defensa dos animais. Hai 10, 20, 30 anos eran moi poucas as persoas que falaban destas cuestións. E a día de hoxe é un tema que cada vez goza de máis prestixio. Por suposto, no ámbito académico e, por suposto, no ámbito da filosofía, non? Pasa a ser xa un tema de tratamento común nas aulas sobre ética animal, sobre ética aplicada, sobre filosofía moral, non? Existe o campo propiamente da ética animal, non? Mas tamén a nivel social, cada vez se ven máis iniciativas neste sentido, non? E moitas das persoas, se cadra igual, algunhas das persoas que están aquí simpatizan con isto, máis síntense igual solas, pensen, son eu, no meu entorno, pois non hai ninguén que pense isto. Mas, en realidade, todo o contrario é o que acontece, que estamos ante un movimento crecente, crecente en todo o mundo. Eu hai pouco estive nun congreso, estive falando pois con compañeiras, por exemplo, de Filipinas, cunha compañeira tamén de Nixeria, non? Da Universidade de Ibadan, non? Que está a traballar nestas cuestións. En América Latina, por suposto, o medre ten sido espectacular. Países como Argentina ou como Chile lideran a nivel mundial, mesmo por diante de outros países, como, por exemplo, países do mundo de fala inglesa, o ámbito do direito animal, non? E entón, neste sentido, pois, propiamente estamos ante unha realidade que parece que non vai facer máis que medrar. Pero non é así, insisto, porque as persoas preocupadas por estas cuestións simplemente, pois, teñan unha simpatía polos animais ou lles gusten os animais, igual que tampouco é no caso dunha persoa que, por exemplo, milite nalgúnha causa, por exemplo, que sei, no feminismo ou na loita contra outras injustizas humanas, non fai porque simpatice cun certo grupo humano, senón que fai porque considera que a súa causa é unha causa xusta, non? Entón, sobre isto, e xa vou ir rematando xa pouco o que me fica por dicir, sobre isto, querería rematar só con un par de reflexións, non? Ambas relativas ao momento no que estamos. Entón, a primeira sería esta. Tradicionalmente, teñen existido toda unha serie de situacións que no seu momento, no seu contexto, foran consideradas perfectamente xustas, perfectamente xustificáveis, e que a día de hoxe a maioría de nós entendemos que non o son, entendemos que son injustificáveis. Nos rexeitamos injustizas do pasado, por exemplo, o escravismo, por exemplo, na antiga Roma, non? Consideramos que esa situación na que uns seres humanos pois empregaban outros como recursos era totalmente injustificável, non? Mas estas injustizas que nos rexeitamos pois non son dun pasado moi lonxano. Se nos pensamos en cousas que aconteceron, por exemplo, no século XX, non? Cando persoas que continúan vivas a día de hoxe estaban vivitas coleando, non? Pois temos unha actitude moi semellante, non? Xenocidios que aconteceron, injustizas de todo tipo, non? Se cadra, cando pensamos no século XX, igual pensamos, non, na Segunda Guerra Mundial, o Terceiro Reich, non. Ou sea, eu lembro perfectamente de cando nas novas viamos pois as cousas que aconteceron, por exemplo, en Srebrenica, non, na antigua Yugoslavia, non, o que aconteceu, por exemplo, tamén nos xenocidios de Ruanda, non. Mas nos pensamos que, ben, na nosa sociedade na que nos estamos, a maioría xa rexeitamos esas actitudes, non? Mas se nos fixamos niso, sería unha coincidencia extrema que xusto vivamos no momento exacto onde a nosa ética chegou ao punto xusto. Onde xa rexeitamos o que era errado
e xa non cometemos máis cousas erradas. Xusto chegamos ao momento exacto. Ata xusto hai nada, tiñan lugar as situacións injustas que a xente aceitaba, pero a día de hoxe xa non. Non será máis ben que cousas terribles, cousas horriblemente injustas continúan a acontecer, e que igual que no pasado, nós tamén pensamos que son xustificables, mas non o son. Non será que no futuro, se cadra 20 anos máis adiante, ou se cadra 100 anos máis adiante, as xeracións futuras ollarán para nós e pensarán, claro, estaban a cometer esta injustiza terrible, mas eles e elas pensaban que era xustificable. Non acontecerá isto último. Sería moi curioso, sería unha coincidencia extraordinaria que xusto nos estexamos nun punto onde iso xa non acontece, verdade? Ben, entón, esa é a primeira reflexión que querería deixar, e logo a última é a seguinte. A maioría de nós, além dun montón de preconceitos e de nesgos que temos, hai un que padecemos, que tendemos a fixarnos no presente e tendemos a pensar que o que importa é o que acontece a día de hoxe. Mas o que importa realmente, o verdadeiramente importante, non é o que acontece agora, nin é o que vai acontecer mañá, nin pasado, nin o que vai acontecer dentro dun ano, nin dentro de 10. O que importa é o futuro. Por qué? Pois por unha razón tan sinxela que parece ata irrisorio explicala. Que o presente, e dentro do presente podemos incluir tamén o futuro inmediato, o futuro a curto prazo, vai durar moi pouco, e o futuro vai durar moito. Iso parece unha tontería, pero en realidade, se o vemos, a inmensa maioría dos seres sentintes van existir no futuro a moi longo prazo. Non 5 anos, non 10 anos, non 15 anos, senón 100 anos desde aquí, milleiros de anos desde aquí, se cadra. De xeito que son peculiarmente importantes as decisións que nos fagamos a día de hoxe, porque con elas estamos a sentar as bases do que vai acontecer a día de mañá. Estamos a ser responsáveis non do dano que podamos facer, non do dano que podamos prever, non da axuda que podamos dar, senón de condicionar, de alguna maneira, empurrar o futuro para que vaya nunha dirección ou vaya noutra. Por iso, a nosa responsabilidade é especialmente significativa aquí. E ben, por último, pois xa con iso vou rematar. Só lles quería dicir que se queren máis información, pois poden ver, hai moitos recursos por aí online, libros que poden ver. Eu formo parte desta organización, da Fundación Ética Animal, que traballa a nivel internacional, e que se queren poden ver o sitio web, está disponible en múltiples linguas, en castelán, en portugués, en inglés, en hindi, en chino, en chinés. E por último, pois, isto queda feo, carai, pero bueno. Se queren, poden ler tamén este libro, que é un libro que escribín hai un tempo, onde explican estas cousas, pero, bueno, esta autopromoción que me dá un pouco de vergoña facer, teño unha excusa que non teñen que comprar, se non queren, porque poden descargalo gratuitamente, se queren. Así que iso, todo iso que lles querería dicir hoxe, e espero con moito interese as súas intervencións, obxeccións, críticas, cuestións, para o tempo de preguntas que... Non me gustaría que fora simplemente pregunta, de que me pregunten cousas se eu lles resposte. Diso non vai a filosofía. A filosofía do que vai de debatir, de analizar. Entón, fáganme tamén obxeccións, dialoguemos entre nós. Esa está.